Porque co cambio climático, moitas persoas teñen que sair dos seus países. E sin unha cultura de paz, non implementaremos políticas para acollelos da debida maneira en todos os países, ¿no? Especialmente nos occidentais, ¿no? Que nos sentimos libres de toda preocupación. Porque a paz é a base de todas as relacións humanas, tanto persoais como sociais. Porque a paz non é só cousa nosa, é cousa de todos. Dende a Amnistía Internacional queremos te convidar a unirte á Segunda Marcha Mundial pola Paz e a Non Violencia. Sabemos que hai moitísimos porqués polos cales un se debería unir a isto e ímolos enumerar. Por todo isto e por moito máis, o Grupo Local de Coruña invítate a unirte con nós á Marcha Mundial de la Paz. Porque sí. La paz es aceptar la diferencia del otro y el otro nunca es un enemigo y tenemos que construir un mundo donde reine la concordia. Así vamos a conseguir la paz.